Ben, imos a ver a solución do exercicio 1.2. O enunciado di o seguinte: indica en función do negocio e da operación realizada en que conta do plan xeral contable se reflexaría en acreedores, en deudores, en clientes ou en proveedores. Bueno, descríbense unha serie de obrigas ou de dereitos aquí en columna, o que se debe por compra de repostos para un vehículo, o que se debe por compras de muebles, o que se debe o que nos deben por venta de un piso, o que nos deben por reparación. Evidentemente, todo o que sea o que se debe é unha obriga e todo o que sea o que nos deben é un dereito de cobro. Ben, e depois temos tamén distintos negocios, un taller mecánico, unha mueblería, unha inmobiliaria e unha carpintería. A cuestión é que nosotros en cada caso temos que establecer se se trata de un deudor, de un acreedor, de un cliente ou un proveedor. A esencia do exercicio consiste en diferenciar, en saber diferenciar o que é un cliente de un deudor e o que é un acreedor e un proveedor. Vamos a ver, en resumen, eso está inspirado nas denominacións das contas que temos aquí. Aquí temos deudores, temos acreedores, temos clientes e temos proveedores. Ben, que diferencia hai entre uns e outros? Ben, os dereitos por compra de existencias chamámoslos clientes. Os dereitos por compra de cousas que para a nosa empresa non son existencias chamámoslos deudores. Pola súa contra, as obrigas por compra de existencias chamámoslas proveedores e as obrigas por compra de outras cousas que non son existencias chamámoslas acreedores. En definitiva, nosotros para determinar se o que procede é unha conta ou outra, o que temos que ter moi claro é cal é o negocio fundamental desa empresa, é dicir, cal é o obxecto de negocio, a que se dedica cada unha destas empresas que aparecen aquí. Por exemplo, o taller mecánico dedícase á venta, reparación de vehículos a motor. A mueblería é un negocio que se dedica á compra-venta de muebles elaborados, é dicir, compra un mueble elaborado e vende un mueble elaborado. A inmobiliaria dedícase á compra-venta de terreos e de pisos ou outros bens inmuebles. E a carpintería dedícase á elaboración de muebles, é dicir, a carpintería o que compra é madeira, transforma en muebles e vende muebles. Unha vez que temos establecido isto, podemos ir establecendo ou dando solución ao exercicio que se plantea. Por exemplo, o que se debe por compra de repostos para un vehículo. Pois ben, a compra de repostos para vehículos para un taller mecánico forma parte do seu negocio habitual. Por tanto, será un proveedor, é dicir, o taller, isto é un pasivo e por tanto será un proveedor. Un proveedor. Porque os repostos para vehículos, a reparación de vehículos é o obxecto de tráfico do taller mecánico. En cambio, se é unha mueblería, o que unha mueblería debe por un repuesto que comprou para un vehículo, para isto é un pasivo, pero desde logo non é un proveedor, porque a mueblería non se dedica á reparación de vehículos. Por lo tanto, se non é un proveedor, é un pasivo que se chama acreedor. Acreedor. Ben, para a inmobiliaria, pois como a inmobiliaria tampouco se dedica a reparar vehículos, pois tamén será un pasivo que é acreedor. Para a carpintería, o mesmo será un acreedor. Perdón, acreedor. Ben, vamos a ver o seguinte que se describe aquí. O seguinte elemento patrimonial que se describe é o que se debe por compra de muebles. O que se debe é un pasivo, por tanto, ou será un proveedor ou será un acreedor. Neste caso é por compra de muebles. Como os talleres mecánicos non se dedican habitualmente á compra de muebles, isto para o taller mecánico é un acreedor. Ben, para a mueblería si se dedica á compra de muebles, por lo tanto, para a mueblería é un proveedor. Para a inmobiliaria, que non se dedica á compra de muebles, será tamén un acreedor. E para a carpintería, que non se dedica á compra de muebles, a carpintería dedícase a comprar madeira, transformala para fabricar muebles que logo vende. Por tanto, o mueble para a carpintería será tamén un acreedor. Bien,
o que nos deben por venta dun piso. Bueno, se é o que nos deben, ten que ser un activo para nós. E para un activo pode ser ou o cliente ou o deudor. Para o taller mecánico, venta de pisos, é o seu obxecto de tráfico habitual? No, por tanto, será un deudor. Para a mueblería, a venta de pisos é o tráfico habitual? No, por tanto, será tamén un deudor. Para a inmobiliaria, a venta de pisos sí é o do tráfico habitual. Por tanto, para a inmobiliaria isto será un cliente. E para a carpintería, novamente, será un deudor, porque tampouco se dedica á venta de pisos a carpintería. O seguinte elemento que aparece é o que nos deben por reparación de un vehículo. O que nos deben por reparación de un vehículo para o taller mecánico será un cliente, porque o taller mecánico sí se dedica á reparación de vehículos. E para os demais será deudor, porque ningún dos outros negocios se dedica no seu tráfico habitual a reparación de vehículos. O seguinte elemento que aparece descrito é o que debemos por compra de madeira, o que debemos. Se o debemos é un pasivo para nosotros e, por tanto, poderá ser ou proveedor ou acreedor. No caso do taller mecánico non se dedica á compra-venta de madeira, por tanto será un acreedor. O mesmo ocurre coa mueblería. A mueblería compra e vende muebles, non madeira. O mesmo ocurre para a inmobiliaria. E por último, para a carpintería, a compra de madeira si é un proveedor, porque as carpinterías compran madeira para transformala e vender muebles elaborados. Por tanto, para a carpintería é un proveedor. O seguinte elemento que vamos a considerar é o que debemos á nosa asesoría fiscal. Neste caso, a asesoría fiscal é un axente externo, non ten nada que ver co obxecto de tráfico de ningunha destas empresas. Por tanto, é un pasivo, pero en ningún caso será un proveedor, sino que será sempre un acreedor. Un acreedor, un acreedor, un acreedor e un acreedor. Vamos a ver o seguinte, o que nos deben expresado nestes términos xa é un activo, por tanto pode ser cliente ou pode ser deudor, por venta de un baixo comercial. Como o taller mecánico non se dedica á venta de baixos comerciales, pois o que lle deben por venta de un baixo comercial será un deudor. Para a mueblería será un deudor tamén, pero para a inmobiliaria, como isto é un ben inmueble, sí será un cliente. Para a carpintería tamén será un deudor. Por último, o último elemento que analizamos é o que nos deben por transporte de materiais. O que nos deben, polo tanto, é un activo, poderá ser cliente ou deudor. Como ningún destes negocios se dedica a transporte no seu tráfico habitual, é dicir, a súa operatoria habitual non é a transporte de materiales, pois será, en todo caso, un deudor. Deudor, deudor, deudor e deudor. Ben, fijarse, aquí remata o exercicio. Fijarse en que consiste o exercicio. Debemos ter claro que o que en términos contables denominamos cliente, proveedor, acreedor ou deudor depende definitivamente do que é o tráfico habitual da empresa da que estemos falando. O mesmo que para un é un proveedor, por exemplo, para outro negocio pode ser un acreedor, pero estamos falando do mesmo elemento patrimonial. O que pasa que o que cambia é o obxecto de tráfico de cada negocio, de cada empresa. Ben, pois aquí rematamos o exercicio 1-2.